boas tardes. Imos a continuar con esta sesión sauna, pero que está sendo, como vemos, moi froitífera. E vou a presentar a Andrés Torres Queiruga, que obviamente non necesita ningunha presentación eh, por todos e eh, todas coñecido, pero gustaríame dar algunhas eh, pinceladas do que eu considero que eh, o máis fundamental dun pensador galego que ten xa unha grande obra recoñecida, traducida a diversos idiomas e que ten unha eh, proxección tanto dentro do país como fora eh, de longo recorrido e de longo alcance. É pensador e ensayista, é licenciado en Humanidades e en Filosofía, é tamén doutor en Teología pola Universidade Gregoriana de Roma, é membro numerario da Real Academia Galega, foi durante moitos anos membro do plenario desta casa, do Consello da Cultura Galega, e a él temos que agradecerlle ás mulleres que houvese unha renovación e unha presencia nunha institución eh, profundamente masculinizada, el contribuiu decisivamente. Tamén eh eh membro da Fundación Rosalía, foi Medalla Castelaou e eu creo que tamén nos dá unha boa Medalla Castelaou, med... non, eh? Non. No. Pois a min me o que si. Sí. Pues no. <laughs> pois está ese dato mal. Si, sí, pois se proponemos, entón. <laughs> o que si sí, creo que non estou mal informada e quedavo a conta da, da súa trasetoria e das súas raíces e que foi eh, nomeado a Guiñense Esgrevio. Ou tamén ese dato está mal. Eso lá. é verdade. Ah. <laughs> Por lo tanto, eh, o reconhecimento na no lugar onde naceu, pois indica tamén bastante en un país que non sou estar moi acostumado a estes reconhecimentos. E, e, foi director e fundador da revista Encrucillada, colaborador e, e membro do Consello de Redacción de Grial, de moitas outras revistas como Concilio. Non vou entrar a detallar a cantidade de traballos e, que ten e, sobre diversos pensadores, autores, que el ben coñece da nosa tradición como Bóveda, Castelao e Risco Rojo fundamentalmente destacaría a súa, eh, os seus estudos sobre Rosalía e xa no, no ámbito filosófico sobre amor ruival, co que él eh, ten unha especial eh, vinculación intelectual que, penso, eh, forma tamén parte do que é algo que él nos falará aquí a propósito da saudade e da súa interpretación da saudade eh aínda que se vai centrar en en Heidegger e Piñeiro, penso que eh Torres Queiruga ten a súa propia visión sobre eh a saudade que eh tería que ser incorporada tamén dentro deste debate no que estamos eh, imersos hoxe, Das súas obras eh eu destacaría eh o seu carácter filosófico, por un lado, a súa profundidade, pero tamén a súa impronta teolóxica e un rasgo que me gustaría destacar é que en casi todas elas, por máis que asuma unha profundidade e unha extracción algunhas veces difícil de seguir, eh, sobre todo para que non está especializado, eh, Andrés Torres Queiruga é un home que pensa o, e está comprometido que a sociedade que lle toca vivir. E así pois, se pode ocupar de grandes cuestións filosóficas, pero tamén de grandes cuestións eh, que son filosóficas, éticas e políticas, como a cuestión de eutanasia ou eh, a reivindicación da teoloxía feminista, que nos dan eh, boa conta deste compromiso que a sociedade na que está inserto. Das últimas obras, porque non vou a lembrar obras, quizáis aquela de recuperar a salvación do ano 77, tan eh, de, que tivo unha forte pegada en Galiza, eh, destacarei as últimas Eh, como son diálogo da religión e autocomprensión cristiá ou sobre a filosofía da religión en Xavier Zubiri para unha filosofía da saudade ou os últimos escritos sobre eh, Piñeiro e a filosofía da saudade en Grial ou das saudades a saudade a través da saudade a lección de Dalila Pereira e María Zambrano na revista Encrucillada ou se o último título eh, publicado en castelán Repensar la revelación, la revelación divina en la realización humana Con... Estas pinceladas, obviamente, que eh, non son máis que o, o pouco que se pode decir en, en unha presentación breve, quixera rematar precisamente insistindo na tese do saudismo filosófico que él agora afondará e non vou entrar xa en cuestións que foron levantadas nas intervencións e nas anteriores e na conferencia de Carlos e que agora, sobre todo con ese par, angustia saudade volveremos seguramente da man de Andrés a poder pensar sobre iso. Gracias por... Bueno, pues moita gracias, María José. Que aparte de darme un gelo catil, pois fai unha presentación cariñosa e bonita de compañeira de facultade. Gracias. E gracias a vos. O que pasa é que penso que a estas alturas estamos todos moi cansados. Despois de toda esta... Eu vou intentar non complicar excesivamente o problema que deseve complicado de Heidegger en Galicia acaban de falar, eu diría que a presencia de, de Heidegger en Galicia foi bastante normal, máis ben escolar, e creo que xustamente o episodio da, da saudade foi un momento en que realmente se discutiu a Heidegger. Mais ou, logo falarei, máis ou menos directamente, pero por menos foi realmente coller un problema que era de Heidegger e tocalo tamén aquí. Piñeiro e Heidegger, vou a ir correndo moito, non? Eu non estou seguro de que Piñeiro lera a Heidegger, pero tamén sei que Piñeiro tiña unha curiosidade e unha capacidade de escoita enorme, sei non por experiencia, e sería moi raro que nas súas conversas con Celestino, que si, sí, lia a Heidegger, pois non falaran dele. Né? A formación filosófica de Piñeiro, que aquí dixemos non hai que... Eh, non se pode estudiar a Piñeiro como un filósofo académico porque non puido dedicarse, da que eu creo que sí que tiña un grande talento filosófico. De feito, demostrou uno, Eh, cando el fixo o primeiro ensaio sobre a saudade, el contoume a min e digo moito porque a min impresionoume moito, pois Salau pensou nun inverno o pé dunha lareira e antes de entrar no tema Heidegger, o sea, que iso el pensou no pola súa conta. Non sei se algunha vez falaría previamente con Celestino, eu supoño que non, simplemente el era un tema que estaba aí, xa diremos tamén que pretendía el, algo diso xa Carlos, e pensou no pola súa conta. E logo, o entrar en contacto con Heidegger, notase claramente que hai un avance e un refinamento no plantexamento e ao mesmo tempo unha contraposición porque ele queria manter o, o especifico galego. E, creo que ele estaba, sobre todo, moi marcado pola fenomenoloxía. Hai un libro que ele tiña, estou seguro que estudiou moito, de Alois Miller, Introducción á filosofía, do que José Gaos, que o traduciu, di ele, la introducción á filosofía de Alois Miller, traducida por mí, e editada por la revista de Occidente, reeditada por Calpe, Argentina, es el libro didáctico más típico de toda esta filosofía y acaso el que más ha contribuido a a difundirla. Esto Scheller, que certamente tiña na biblioteca e te temos falado dele, eh Nikolai Harman, que tamén se aludiu aquí, eu penso que esta era a bagaxe filosófica, eh, penso que moi asimilada por él, o sea, creo que, que lle daba a él certos esquemas é, por exemplo, eu non estou tan seguro da versión que dar do espírito del, porque aparece, indudalmente, pero cando ele fala de espírito e vida, aí está Scheller clarísimamente, pero podía falar de corpo e eu, ou corpo e mente, ou corpo e mundo, ou homem e mundo. É dicir, é o que está aí buscando, porque veremos, o centro, ele vai no poñer justamente no sentimento como a fusión da vida, de somos arrastrados por vida, pero non somos vida consciente, vida que se transforma en ideas, en pensamento, en liberdade, en espírito. E dic a vida podía levar dio literalmente a sulagarnos en na vida, quedar presos na especie, e o espírito si nos deixamos levar idealísticamente pode levarnos ao absoluto. Es decir, sustamento sentimento é o que fai o no, o nudo, eh, que nos fai que a vida se individualice e o espírito tamén se individualice, e iso é un pouquiña a súa tese, por eso el lle vai dar tanta importancia á saudade. É curioso, estes días, collindo o Ritter, estou repasando varios artigos o que é o sentimento, estigmu, eh angustia, e... e xa non recordo que é realmente unha lectura curiosísima. Unha aprende moito do que o pensamento filosófico, incluso entrando xa na modernidade, foi pensando. O sentimento é tan difícil de entender. Eu fui tomando algunhas notas porque Piñeiro claramente manesa a palabra sentimento. Por exemplo, non usa a palabra stigmum, que vai a usar Heidegger, que tampouco ela inventa. Entón, é curioso que ele dá unha fondura ao sentimento que estaba na tradición. Eu vou a dar así algúns datos, por exemplo, Schultze, no ano 78-90, 1788-90, dixa do sentimento, por exemplo, que é o sentimento da nosa individualidade, o sentimento da existencia, estou citando a letra, e incluso o identifica, di que tamén é o cartesiano cogito ergo sum. O sea, que está, hai xa toda unha tradición na que o sentimento o dan como realmente percepción ontolóxica. Jacobi é ben coñecido eh, de que el aba que o do sentimento, que non ten medo en decir que a filosofía do sentimento é que o leva a él a realidade, o absoluto, etc. etc. Eh, esta cousa de mundo espírito, Weltgeist, por exemplo, aparece en Goethe e en Schleiermacher. Eh, o sentimento como no, como o enlace entre espírito e mundo, entre realidade concreta e mundo ideal, etc. Ese treslayer máxera é ben conhecido, o sentimento de dependencia absoluta que él avisa que non é cousa sentimental, sino algo ontolóxico, que descobre o universo, polo tanto, estamos aí. Incluso, por exemplo, Novalis fala de algo que vai a repetir Piñeiro, eu non creo que o cite, simplemente Piñeiro chega a esa conclusión tamén, porque él era moi reflexivo e... Estaba pensando sobre a realidade. Por exemplo, Novalis eh, fala da preeminencia do, sentimen, do sentimento sobre o pensamento. E di, O elemento do sentimento é unha luz interna. O pensar é un soño do sentir, un eh, sentir morto ou mortificado, é un, eh? Un un eh, unha vida eh, gris, unha vida debilitada. Eh, que vai a decir Piñeiro? De Piñeiro vai a decir que realmente o fundamental é o sentimento do que se alimenta o pensamento, e incluso vai a unir a distinción de Heidegger entre razón e pensar. E logo aparece a Stigmund, que eu pensei que era moi concreta, moi a, de Heidegger, pero eh, lendo un pouco a historia, eh, Heidegger prácticamente na definición está en dilta e todo que, o que di eh, da Stigmund, eh, que sae comprender o estado sentimental ou estar acordado co mundo, entón é do sentimento concreto o modo noso de sentirnos ante a realidade, e nese acordo coa realidade é de descubrir o mundo. Porque é verdade, isto foi tamén logo a fenomenoloxía a que máis vai a acentuar a intencionalidade peculiar do sentimento, o sentimento abre mundo, etc., etc., pero xa, sobre todo, na stingung, eh, a ver fin como estímulo un radical, o estar no mundo, e logo modos distintos de acordarse co mundo que son os fundamentais e aí vai a enlazar naturalmente a angustia heideggeriana, o Heimbe, Sensucht, etc., etc., e onde Celestino Fernández de la Vega lle vai a decir tamén a Piñeiro que aí se sitúa a saudade. Pero, curiosamente, Piñeiro situara a saudade a ese nivel pola súa conta. Por eso eu digo que ao estudiar a piñera hai que ter coidado. El era moi reflexivo, e moi profundo, e vou, eu creo que o por que chega a él a eso. Piñeiro ao estudiar a saudade tiña dúas preocupacións. Primeiro, a saudade converterase nun florclorismo, é incluso nun certo pesimismo. O saudosismo portugués, o sebastianismo, converteronse case nunha religión, un patriotismo, etcétera, etcétera, e en Galicia moi identificada, por exemplo, coa morriña, eh, a saudade era todo, era a lírica, era todo eso, e Piñeiro eso claramente molestaba. E Piñeiro intentou dicir, non, non, aquí estamos ante algo que é profundamente filosófico, e entón temos que darnos conta que todo eso son manifestacións da saudade, pero ten que haber algo que está debaixo, que se manifesta pluralmente, nas distintas e, formas, e por eso vai distinguir morriña, nostalgia, etc., etc., pero debaixo de todo eso está a saudade. Eh, e entonces é o que vai pillar logo eh, Celestino Fernández de la Vega para dicir, ah, pois mira, isto é, é o que diga eh, Heidegger da angustia. Ben, eh, naturalmente nesta discusión eu creo que Piñeiro que elaborou previamente a saudade no 51, a discusión é eh, no 53, el vai a aprender cousas porque Celestino Fernández de la Vega el vai a discutir co Heidegger que manifesta Celestino. Por lo tanto eu penso que a discusión que el establece aí interesa normas máis para coñecer o que pensaba Piñeiro, todo o que pensaba Heidegger que el vese que directamente non estudou en todo caso, non o estudiou con detalle, pero permite ya el eh, a e aclarar eh, eh, o que él intenta dicir. Eu creo que tampouco eh, logra todo o que quere decir ainda que di, eh, creo que o fundamental. Eh? Eu vou intentar logo que intentei eh, completar eso aplicando yo, certas eh, posibilidades, xa dunha filosofía diríamos máis sistemática, no que a mí me axudou moito por un lado riquer, e logo eh, Cabanillas, un poeta, que me despertou un aspecto, porque outra cousa que dixo moi ben... Carlos, é que este pensamento serouse nun momento en que a angustia, o existencialismo, era a moda, era o ambiente. E entonces a tendencia de todos, de alguma maneira, ainda que non era exclusivo, era ver a saudade eh, enganchada coa angustia, da máis celestino eh, faino expresamente. E eu mesmo, recordo, cando eu estaba en comillas, empecé a pensar este tema, tamén se me asociaba automáticamente saudade, angustia, rosalía, eh, que pero, Carlos recordou, eu creo que a, a análise que fai Celestino de Rosalía como poeta en tempo menesteroso é unha maravilla. E eu sempre o pensei. Eu penso que Helderin tiba a sorte de que vivía con Hegel, vivía ao lado do espírito do mundo, digamos así, e deulle unha un fondo cultural. Pero eu non creo que sexa menos fonda. Rosalía o falar destes temas, do que Helderlin. O que pasa é que Rosalía, precisamente porque é máis espontánea, ten moito menos capa cultural, está moito máis en contacto co, co sentimento profundo, e a análise que fai Celestino é preciosa, escolle, boi, ben os versos, cousa que tamén fai eh, logo Piñeiro sinte, sintonizando, pero como Celestino lle eh, aplica o, o revelador, diríamos así, do ensaio de Heidegger sobre o fai unha cousa preciosa. Ben, entón, Eh, esto eh, creo que fixo avanzar a Piñeiro na discusión porque lle fixo comprender que tiña, eh, el además, ademais, eh, que tiña que buscar, o tiña que ser un sentimento indefinible de él para poder justamente estar presente en todos. Incluso hai un momento que eu non caer na conta nest, desto, en que el fala Que, si se deis a levar demasiado por Heidegger entón a saudade non podía ter nada que ver coa esperanza. Vou ler o porque caí na conta estes días, non caí unha conta desta o que di. Aquí a angustia é un sentimento que nace do estar nunha perspectiva de puro futuro valeiro. Esta a interpretación que dá de Heidegger, futuro valeiro temporalidade. Se a perspectiva de puro eh, futuro puidera ter algún contido, entón a angustia alternaría coa esperanza. A angustia é un sentimento calcado pola temporalidade. Ainda máis é o sentimento da temporalidade. A saudade coidamos nós, é un sentimento distinto, témolo por un sentimento fenomenolóxicamente anterior á angustia, o sentimento da propia soidade ontolóxica, o sentimento da singularidade do propio ser, etc. Ben, indudalmente eu creo que... Eu... Aquí teño especialistas en Heidegger e vou, andar, vou a dicir o que quero dicir con cuidado. Eu creo que o mesmo Heidegger aquí non acabou de porque oscila el logo de de Ele está buscando algo radical, eh un existencial, non un existencial, non? Pero ao mesmo tempo fala sempre en concreto. decir, por exemplo, claro, a angustia claramente fala un Heimlich, fala que o produto é a maneira de sentirnos no tempo do nihilismo. Por lo tanto, no fondo está falando un sentimento concreto, un estado de ánimo en todo caso concreto. Pero, entón, se si ti colles un estado de ánimo concreto, non podes logo aplicar os demais, que foi a crítica que lhe feron Binswanger, e tal. Vostede, Binja Heider, colle o aspecto máis triste e máis negativo do humano. E, de feito, está un o, a, a morte, a angustia, e é o mesmo di, que a morte e a angustia desvelan melhor a existencia que os sentimentos altos, e, alegres, etcétera, etcétera. Pero en todo caso, mentre esteas falando en concreto, non estás en algo que se poida manifestar en todo, igual que se si eu non nomeo un ente concreto, non, é, non me refiro a todo, se si falo dun cabalo, xa non podo falar de vacas nin de mesas. Por lo tanto, o ente non existe, existen entes concretos. Se si queremos encontrar un existenciario capaz de manifestarse en todo, non pode ser algo concreto, senón que terá que ser algo pre algo precomprendido, algo que está incluído, como está o ente, nos entes, cando decim, de todo, decimos que é este, que a, a, mí, es, para isto, claro, a moito, ben, amor rival, que a máis viviu neste edificio, amor rival. Amor rival, cando fala da noción de ente, unha cousa que me gustaría a mí falar cos heideggerianos. Eu sempre teño a sospeita, aquelo que que subir e di que Heidegger eh, fai unha gran sustentivación co, co ser. Eu creo que falar do ser, eu sempre me sinto incómodo. Eh, amor real eu creo que era moito máis concreto. Día, hai a noción de ser que está incluído todo e logo hai a realización do ser no mundo en Deus. El cree en Deus, como creo eu, pero é dicir, en concreto, en concreto, hai a realidade do mundo, a realidade de Deus, E hai a noción de ser que é común a ambos, pero a noción non é unha idea, senón non se podía realizar nas demais ideas. E por eso incluso as linguases que non usan o verbo ser levan o implícito, e ao traducir unha linguase que non usa ser, ti tradúcele explícitas o ser. Entón, digamos, rival, claro, o ser está implicado en todo o concepto, pero temo que descubrir a posteriori para o encontro. Ben, quero decir, para aclarar, que entón isto foi a mí o que me o que me animou a decir, bueno, entón a saudade, se si realmente queremos encontrar algo tan radical que se poida manifestar en distintos sentimentos, e eu pusen os dous que aquí sinalaba tamén el... Eh, angustia e esperanza como dous extremos Tamén Riquer fala destes de, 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 de temas Riquer, cando fala da angustia, di, por exemplo, é o sentimento Como recordo, teño por aí anotado Unha definición negativa da... Pero, bueno, en todo caso, do, da totalidade negativa do ser ou algo así. En todo caso, quero dicir que a angustia en Heidegger, inda que logo ele se disculpou e quiso identificarla con outros sentimentos, Langeweil, incluso Freud, e Sensucht, eh, non cabe que estaba marcada negativamente. Entón, eh, creo, creo que se si encontramos un estado de ánimo que xa non é un estado, senón algo implicado, eh, teño, teño medo a estarme complicando un pouco, implicado, algo que sea capaz de estar implicado, o mesmo na angustia que na esperanza, entón teríamos algo de tipo nocional, e iso é o que eu considero que é a saudade. En ese sentido é un universal. Ora, pode, como todo, pode manifestarse logo en concreto, morriñas, eh, sensurte, eh, añoranza, etc., etc., en sitios máis incluso poden hacer, como a explicación de de Rof Carballo, cando fara, claro, pois o recordo da infancia, ou de máis que da infancia, incluso do útero materno, de, de ter estado identificado con todo e romper o todo, eso pode ser un, un motivo que nos asude a captar a saudade. Pero a saudade ten que estar implícita. Bueno, para aclararme logo, se acaso, eh, teño medo de estarme envolvendo, porque o non querer ler eh, se si queres, logo podo ler. Eh, o que quero dicir é que, entón, que sería xa, penso eu, a saudade? Eu creo que sería, eh, justamente, mirando que nos podemos angustiarnos ante a realidade, ou podemos vivir esperanzados ante a realidade. E, no medio, temos distintos sentimentos disto, que é o que pasa? Bueno, pois que no, o noso ser é un ser aberto, nos somos un ser en construcción, o tempo sen que a mí me gustaba dicir que somos emerxencia, estamos sempre construíndonos, entón, a percepción desto de que está implícito en todo que é esta nosa apertura á realidade, isto ter diante de nosa realización do noso ser, indudablemente, se si o captamos neste nacer nesta inocencia do sentimento, neste dinamismo radical que logo se concretará ou en angustia, ou en esperanza, ou en calquera dos estadios intermedios, ese é o que eu lle chamaría a saudade. Ou, se si credes, algo que a saudade nos permite descubrir como constitutivo ontolóxico da persoa, que sería justamente estas cousas concretas, sería a revelación deste eh, dinamismo radical, que non somos seres estáticos, seres clausurados, sino apertura cara á realización. E entón tamén me iluminou isto o ver que eh, Frei Agostinho da Cruz, un, gran, un místico portugués, fala o saudade miña luz divina. É dicir, po, pode haber unha persoa que o descubrir isto, e a ah, isto, e que temos todo o platonismo, vai por aí, é toda a mística oriental, esta apertura, esta tendencia a onde me está abrindo é o absoluto, o infinito, a comunión plena. Ou, o que era a moda daquel tempo, esta apertura a miña mira é somos inútiles, é o absurdo, non sabemos que vai ser de nós, que esteu que viviu moito Rosalía, a negra sombra, eh? que pasa ao redor de min, que pa, algo que, eh, que non se ve, algo que vive que non se ve, algo que ela non sabe. entonces. pero, común, comun, as dúas saídas, é esta eh, radicalidade, esta apertura, esta, esta tendencia a realizarse, eh, que sería justamente o que eu creo que o que nos revela a saudade. En este sentido, indudablemente, todo o que Heidegger di, eh, que explicou moi ben Carlos, bueno, pois que a angustia eh, di abre ante a nada. O que pasa é que eu creo que iso non é verdade. A angustia abre xa un modo de estar no mundo. Eh, pero ele descobre que así como medo é eh, medo ante algo concreto, eh, a angustia xa non é tan concreta, eu creo que é concreta, pero ajuda a comprender que podemos descubrir en nos dinamismos que aínda non están definidos, que os definimos nos na nosa vida. Igual que se que si eu digo ser, non, non dicen nada. Tenho que dizer, se si digo esto é, é, pode ser unha estrela ou un verme, pode ser un home ou un deus esta apertura, este dinamismo, é o que eu intentei aplicar á saudade e en esto sí que me ajudou a morribar pola a noción de ser distinguindo entre o concepto e a noción. De, a noción de ente ou de ser está implicada en todos os conceptos. Nos podemos, por abstracción, falar e falamos de ente, etc., etc., pero na realidade nos falamos de cabalos, de mesas, de formigas ou de estrelas. Pero de todos esos está implicado que son, o nacional e o común. Bueno, esta é a aplicación que fixen a saudade. Eu, se si queredes, leo a explicación ou, se si queredes, dialogamos sobre isto porque non sei que é o que vale a pena despois de estar tan cansados. Eh? En Grial escribín eh, a cousa así máis en detalle. Eu, se si queredes, leo non sei o que vos pareza ou dialogamos un pouco sobre o tema. O que intentei dar o esquema, o esqueleto do que a mí me parece unha interpretación da saudade a partir de Piñeiro. Que? ¿Leo ou non leo? ¿Qué? Pois, preguntas. Mira, por favor, a ver se si nos podes mm, ilustrar un poquinho máis o concepto este e tal. Eh, o desasosego en a Pois ah, o desasosego sería unha manifestación. Se si eu son un ser que o despertar me sinto aberto á realidade, a realizarme, se si teño as cousas moi claras, non estou desasogado porque este dinamismo só concreto, pois quero estudiar este libro ou quero realizar esta empresa. Pero se si esta apertura ainda non encontrou en que se vai realizar ou non está segura, pode traducirse en desasosego. Entón, será xa unha concreción da apertura en desasosego. Ou, se si esta apertura, por exemplo, pensa un místico, desta apertura ao infinito, a unha comunión, a un deseso, ben, pois neste eh, pode ir así en, en estados últimos de certos místicos, como San Suanda Cruz ou tal, ou Écar, pois xa unha identificación tan plena eh, co absoluto que esta dinamismo para eles, xa se concreta nunha comunión e síntense planificados. E collo contrario dun sartre, que lle parece que esta apertura nos pon ante o absurdo, estamos demais, non sei que vai ser de min. Isto que tanto decía eh, Ortega de a vida como a naufrasio, non? cando te sintes perdido porque aínda non estás determinado. É o que digo que o que nos descubra a saudade é que hai este dinamismo que é común a todo eso. E que por eso, porque non é unha concreción, sino algo concretable, se pode manifestar en formas tan distintas. Entón, máis ben que ser a saudade, diría, o que nos permite descubrir a saudade. Isto sería, para min, de alguna maneira, a Befindliskait auténticamente radical humana, que é apertura indeterminada, pero por eso mesmo capaz de determinarse todo. Heider, cando fala de que a angustia abre a posibilidade como tal, é isto é isto. Pero eu creo que a angustia é xa unha concreción, é un modo de estar. Xa non é propiamente, por iso, cando Piñeiro di, que eu non creo que Piñeiro vai tan a este detalle, cando di que a saudade é máis profunda que a angustia, eu creo que nese sentido ten razón. Pero tomada así, como algo de tipo nocional, non de tipo xa concreto e realizado. Tens que entender que entenderlo en outro contexto dunha dunha das frases máis citadas del que que a posibilidade é máis alta que a efectividade. É máis? O que é alta que a efectividade. Claro, claro. sí, sí. decir, o que está dicindo é que a angustia, e a importancia que lle dá a morte, que non ten nada de pensamento trágico, puramente claro. ontolóxico, consiste simplemente en que as posibilidades extremas. Quer decir, claro. o futuro máis futuro é o que nunca vai ser presente porque Heidegger nega a posibilidad de experiencia da morte tanto como Epicuro razona como Epicuro uh -huh. non hai que ter medo a morte porque se a morte, decía Epicuro, ti non és uh -huh. pero, non pero é, o que é o meu temor é a minha pero anticipación da como morte como en Heidegger <laughs> o tempo non é pasado, presente e futuro sino que proxecto, sí. é adiantarse sí, sí. entón Esta, este carácter ontolóxico, é dicir, a superioridade da posibilidade como estructura profunda da realidade, manifestase na morte. No ser para a morte, non na morte, que a morte non existe. No ser para a morte. E manifestase tamén a morte, Heidegger dedica un montón de páxinas en relación a morte, coa angustia e, ademais, se te acordas, coa conciencia moral, con das que fixen e lle dedica un montón de páxinas. E fala de outra cousa, o nacemento, e lle dedica un parrafiño. Pero ontolóxicamente son o mesmo. O nacemento é o pasado que nunca foi presente, a morte é o futuro que nunca será presente. E isto, o que nos está dicindo, e é o único que intenta dicir Heidegger que a preocupación pola morte, pola, está completamente ausente dele, é esta estrutura, que a posibilidade é o fondo da realidade, é o sentido do ser. Si, sí, no, pero sí, no de acordo. Só a posibilidade, eu, señor... e polo tanto, pasado, presente e futuro, eso é algo derivado. Só vai nesta dirección. Si, sí, eu estou de acordo, pero quero dicir que se si eu ponho como base a angustia, se lle chamo o nome, se ponho unha base direccionada. Se si eu digo que o ser é verde, todo o que xa vai ser verde porque só definir. En cambio, se digo, como díamos rival, o ser é a apertura universalísima e incondicionada, calquer cousa pode ser ser. Pero se eu digo, o ser é a apertura verde, todo o que sea terá que ser verde. É o que eu quero dicir. Por lo tanto, se eu ponho a angustia eh, como a base de descubrimiento necesaria e penso que ese eu radical todo terá que estar teñido de angustia. Eu sei que Heidegger supero esto, eh, e sobre todo é o segundo Heidegger, moito máis, e a crítica que lle fixeron Bisvanger e todo e tal. E todos, tal. A, a frase que eu decía de Riquer, que a de a angustia é sentir a existencia como totalidade ameazada. Pero isto é unha coloración concreta. Eu non teño por que sentir a existencia como totalidade ameazada. Podo sentila, pero tamén a podo sentir como totalidade agraciada ou esperanzada. E iso é o que quero dicir, que se ti posa unha cousa concreta, impide esa universalidade. Eh, Andrés, justo este punto é es o que Me parece eh, discutible, o por lo menos me parece que no ves una cierta perspectiva importante. La, la, efectivamente, hay ahí, eh, digamos, la angustia. Yo creo que hay que leerla más bien eh, al revés, como debe leerse siempre todo, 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 todo temple de ánimo, como se traduce en español, visto desde la perspectiva fenomenológica, que no es nunca meramente no ética o subjetiva, sino justo lo abierto claro. o lo que se muestra en. Entonces, lo que le interesa a Heidegger de un cierto posible sentimiento, que por cierto lo toma de Kierkegaard, porque eh, es justo lo que descriptivamente se puede decir de él, es decir, que sea, que, el, que aquello que es abierto en ese determinado momento es justo, digamos, ningún ente en concreto y es más bien el poder ser mismo de la existencia claro. abierta a un mundo como horizonte, digamos, irrebasable al que estamos, eh, digamos. Debidos, por así decirlo. ¿no? Claro, lo que importa fenomenológicamente hablando es que eso pueda ser atestiguado fenomenológicamente por una, eh, por algo repetible por cada uno de nosotros. En ese sentido, la angustia no puede jugar nunca fenomenológicamente el papel, digamos, nocional trascendental al que tú estás llevando claro, claro. vía amor y en general claro. vía la noción clásica de ser, ¿eh? que no es, no hay nada que sea que se dé como ser, sino los entes. Y en ellos, como, como aquello mismo que los muestra el ser. Pero claro, para una analítica eh, eh, fenomenológica, la pura nocionalidad no vale, tiene que mostrarse de alguna manera. Claro. Entonces, la, la mostrabilidad de eso tiene que ser atestiguada en la concreción fáctica. Y claro. eso es lo que lleva a algo así como eh, tomar de Kierkegaard. Un sentimiento que puede ser descrito en términos de angustias, en términos angustiosos o no. Tú mismo has dicho que luego, Heider, por ejemplo, hace claro. un larguísimo análisis, mucho más largo, mucho más largo que el de ser y tiempo del, del aburrimiento en, en un libro posterior de, de más de 200 páginas. Luego lo retoma de esa manera. Es decir, lo importante es eh, intencionalmente aquello que es mostrado por, claro. pero mostrado. No claro. puede ser simplemente una priori trascendental. Y yo, no, claro. y yo me parece, a mí me, en ese sentido me parece que, la, que entender la saudad en ese sentido, no, yo, perdonarme, pero soy completamente lego, no sé nada, me, me, me sorprende, ¿no? Porque, porque, una, porque digamos, la, la saudad es algo ejecutable en la vida de cada uno de nosotros. Tiene que poder claro. ser descrito, ¿no? Claro. claro, pero estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo en decir que justamente son reveladores de algo pre. La, la fenomenología nos habla de lo pre-comprensión, lo pre, lo que lo que luego se manifiesta. Claro que tenemos que descubrirlo. Yo lo que digo es que las saudades, sobre todo cuando se habla de saudades, ese no sé qué qué, esa, esa apertura, yo creo que nos desvela mejor mejor esta apertura existencial, este, este nuestro estar abierto a todas las posibilidades. Yo por, por eso digo que cuando Fernández de la Vega le insiste a, a Piñeiro que es la angustia, la angustia es mucho más definida eh, que esta aspiración que no sabes qué, porque incluso fíjate que ya desde el principio hablan que es un placer. Que, que, que causa dolor o un dolor que causa placer. O sea, que captan esta ambigüedad, esa apertura humana. En ese sentido es lo que yo digo, yo, pero estoy de acuerdo con eso. Y además yo creo que gracias a Heidegger y a otros, ¿eh? no es el, el, lo que se muestra en lo concreto, pero a, esa, a eso voy. Y Heidegger yo creo que de todas maneras nunca intenta, por lo menos aunque yo no conozca más toda la selva gris de las publicaciones de ahora, cualquiera se pierde ahí, ¿no? Eh, yo no conozco si intentó hacer esto. Mostrar que cuando habla de angustia está hablando de algo concreto y que por lo tanto no puede definir la Befindlichkeit radical como tal, angustia, por ejemplo. Otra vez dice que es el Heimweh o lo que sea, porque yo creo que ninguno es, si es concreto, ya no es la, lo fundamental. Eh, lo fundamental tiene que ser algo pre, no, ya, todavía no teñido, no definido. Aunque para, des para descubrirlo, lo que tú dices, tenemos que descubrirlo en las distintas facticidades, sea angustia, sea sensu, sea Heinbeck, o sea lo que sea. ¿eh? No sé si me aclaro porque comprendo que esto es... El ser es abierto para la muerte, pero estamos hablando del existente. Pero si hablamos del existencial... Entonces ya claro. la cosa cambia un poco. Claro. Y entonces, eh, si, si nos remontamos a Hegel y decimos que la historia es el despliegue del espíritu en el tiempo, como la naturaleza es en el espacio, nosotros nos metemos el existente como si dijésemos en el espacio y el existencial como si fuese en el tiempo. No es que sea eso es así exactamente, pero quiero decir que a veces queremos medir con unos parámetros lo que no está hecho para, ese, para, esa, para esa cuestión. A ver si me explico. Sí, sí. No nos sirve un metro para medir los litros. Hay no, que aclarar mejor lo que estamos nosotros diciendo. Es decir, cuando Jai de habla de existencial es un poco esto que yo estoy sí, claro. intentando decir. Y la entonces, cierta... Lo existencial es siempre concreto. Y en todo lo existencial, yo creo que la saudade es un buen revelador de lo existencial. Mejor que los otros que son muy concretos. Pero también la saudade puede tener formas de morriña, de angustia y tal. O sea que eso... Tienes... Andrés, perdona que teño que marcharme quería simplemente aproveitar a túa presencia dado que eh, vas a defender ou definien en algún momento con mellor antídoto contra esta angustia pues, con angustia da morte, etc posee pues, eh, todo o que nos enseña a teoloxía. Dado que esta mañá dixeron varios aquí que Heidegger ten unha influencia importante eh, na teoloxía, sobre todo falouse de Ranner, falouse de Bullman, podese falar de Tillich. Quería saber se hai unha introdución tamén do pensamento de Heidegger en Galicia a través de algún movimento teolóxico ou de algún teólogo relativamente evidentemente o, o mellor está presente, algún teólogo, algunha situación no cual eh, non a xente da Iglesia solamente, sino que Galicia atupara por esa vía indirecta o pensamento de Heidegger na nosa comunidade, sobre todo a partir do ano 60 e tantos, hasta que xa empezaron a morrer todos estes Eu, cando fixen a miña oposición á filosofía, estudiei o tema de Deus en Heidegger e falo da, do teísmo das mil cualificacións. Eh, aludindo ao contrario de Flu, que, por certo, Flux converteuse. Pasouse toda a vida defendendo o ateísmo que era imposible e acaba ahora a de decir que, que hai Deus. Bueno, Pero Flu, cando ataca o teísmo, como lle parece inverificable, e dí, bueno, porlle tantas cualidades a Deus que no fonda como a quen non o ten, é eh? a, a morte de Deus das mil cualificacións. Bueno, cando Heidegger, o último Heidegger, fala dos cerdos, hai dándolle mil voltas, pero que fala de xicun, é dicir, de envío, de, agrade, de gracia e tal. Eu teño a impresión de que, en definitiva, está lle ponendo tantas cualificacións que é as que un teólogo crítico, naturalmente, non un teólogo que obxectiva, que tal, estamos intentando decir de Deus. E eu, neste sentido, eu creo que o último Heidegger, a mí máis Miller contoume que Heidegger era un home religioso que non acababa de ser religioso, que unha, paseaban unha vez E pola montaña, esas paseos que fan os alemáns de, de, de un e tal, que chegou unha, a unha a ermida e se puso de xe a, a, non sabemos a rezar, porque se puso de, de na ermida. Eu creo que eso reflite un pouco o, o que pode ser unha interpretación, naturalmente, do último Heider, cando fala dese ser que o que destina e tal, que incluso, como lle di Riquer, fai non é tan impersonal que o pode convertir en destino, e entón pode xa incluso disculpalo de, de ser de ser nazi no naquele momento, foi naquele momento era nazi porque o cerebro destinou a ser nazi, non? Iso seria peligrosísimo. Eh, pero eu creo que o último Haider eu interpretei-no así e creo que por lo menos é unha posibilidade de interpretación. Con tales cualidades de eso que o que eu desde unha teoloxía moi crítica, moi apofática, moi tal, intento decir de Deus. A King non coñezo outro ensayo por aquí. Eh. Eu estou encantado de advertir que o nivel, digamos, filosófico das intervencións vai gañando, eh, pero mm, eu vou reconducir mínimamente o tema ao aspecto galego, non? Se a saudade é un universal, e creo que isto hai que aceptálo, en fin, de un xeito indubitado, e a saudade non é algo típicamente galego, eu a pregunta que lle fago ao señor Torres Queiruga é se existe unha saudade galega. Sí, sí, sí. é decir, é para entroncar de alguna maneira esses rasgos diferenciais para que a saudade galega non sexa igual que a saudade que teña un croato, por exemplo. claro, os exemplos que se puxeron respecto da angustia, da anguria. Por certo que eu entendo que os términos alemáns que se están utilizando do do texto de Heidegger, eu utilizaría máis ben para falar de anguria o término Angst. Claro, que é o correcto. Eu ata agora, ata agora non, non escoitei o, a, a palabra angst. Está sí, bladando, por suposto. Bueno, claro. <laughs> Simplemente porque, como xa estamos un pouco elevando o nivel, pois pues un pouco para que quede claro. Non? É basicamente unha pregunta un tanto retórica, pero eu gostaria, en fin, prego unha resposta. Sí, mire, eh, na medida en que si estamos falando dun existencial, é eh, claro que estamos, si é verdade, estamos falando de algo humano como tal. Ora, os existencial tor tornanse existencial, é dicir, tornanse e existencial. Entón, se si un pensa nas nosas cantigas medievais, as cantigas de amigo, né, que son de pura nostalgia de amigo e tal, de que eh, cando un lea Rosalía, porque non é só a Rosalía da Angústia, é tamén a Rosalía de apertura e de busca, Eu creo que hai unha certa sensibilidade que ao mellor está condicionada pola vinculación coa paisaxe, pola presencia da muller especial en Galicia debido á emigración. Pudera ser que psicolóxicamente que, fun, que fomente un pouco esta capacidade, esta apertura, este estou buscando o que quero ser. Non? Pero eu, aí sería moi cauto. Eu mesmo, Piñeira, era tamén moi e cauta, a pesar de todo. Eu, eu, creo que, en este tempo, son Carlos Cando di a saudade para Piñeiro naquele no momento era unha metáfora de Galicia para afirmar que había algo en Galicia que se podía exportar, que se podía falar e tal, pero ele dicía que a saudade era humana, que tiña unha certa coloración ou unha certa presencia intensa na nosa literatura e posiblemente na nosa maneira de ser e tal. Pero aí eu sería tremendamente cauto porque despois están as ensudos románticos, é exactamente o mesmo, a dor rumana, incluso o longing, tamén na literatura inglesa está o longing, é decir, é tan universal que aparece ahora. Que aquí, sobre todo penso as cantigas de amigo, realmente teño moita o saudosismo, e por algo en Portugal eso se multiplicou moitísimo, non? hasta exagerar, e apareceu o saudosismo, Camões ten algún soneto precioso de, de saudade, bueno, Pode haber. Se, sí, bueno, unha cuestión moi breve. Eh, quizá tibeche esa oportunidade de falalo co mesmo Ramón Piñeiro. Ti pensas que no concepto de saudade de Piñeiro cabe eh, a apertura á trascendencia? Cabe entender en claves teolóxicas ese ser o que nos abre eh, o sentimento de saudade. Eu creo que sí, que cabe. Eh? Eh, a parte que lo di varias veces. el fala da posibilidade de que a saudade se transforme en esperanza, en experiencia mística, etc. Eso el di expresamente. Él era un home sensible aberto á trascendencia, moi escandalizado pola concreción da trascendencia na igrexa, sobre todo na Igreja na Guerra Civil. E, por lo tanto, eu creo que aí mantivo unha actitude de apertura, eu creo que, en definitiva, positiva, pero moi apofática e moi calada, e non entra no en cousas. Pero eu creo que esa posibilidade e incluso a inclinación a que hai unha trascendencia real Eu creo que iso estaba en Piñeiro, creo. Eh, escribí un artigo en Encrucillada falando de iso, dando que me parece que había nel, non? Pois pues, se si non hai máis preguntas, nos vemos mañán para continuar con este debate onde teremos ocasión de escoitar a Basilio Lourenço sobre a recepción de Heidegger na Galicia democrática, diversidade dun influxo e a continuación a Navarro-Cordón e a recepción de Heidegger en España. A tamañán. Gracias. Gracias.